Robel tiene 11 años y estudia en el Calasancias Padre Míguez de Vigo. Por que deixaron de existir as catapultas? Patricia Barciela, da Casa das Ciencias, contesta. Hola, Robert, encantada de responderte. As catapultas inventáronse en Grecia aló por lo ano 350 a.C. Foron unha evolución do arco e as frechas. Acumulaban enerxía aos poucos e, ao liberala de vez, as frechas podían chegar a centos de metros de distancia antes de dar no branco. A catapulta, polo amoramento de enerxía, podía lanzar tamén obxetos moi pesados. Por exemplo, o trebuchet era unha catapulta que lanzaba pedras de 100 kilos ata 200 metros de distancia. Pero para movela facían falta alo menos 50 soldados ben fortes porque era realmente moi pesada. A chegada da pólvora e das armas de fogo foi o momento que marcou que as catapultas se deixaran de usar. Moitas grazas. Con la colaboración de la Fundación Española para la Ciencia y la Tecnología, Ministerio de Ciencia e Innovación.